Na actualidade, a recollida de recursos mariños específicos mediante técnicas de mergullo implica en Galicia a existencia de plans específicos e obriga aos mergulladores a dispoñer dunha certificación profesional. A recollida de especies como a navalla, o longueirón, o ourizo, a peneira, os poliquetos e as algas mobilizan na nosa comunidade a uns 1.300 profesionais que operan cunhas 600 embarcacións. A extracción de todos estes recursos proporciona beneficios relevantes ás confrarías galegas, pero implica grandes riscos que debemos ter moi en conta para tratar de minimizalos ao máximo. Na recollida de recursos específicos conviven dous sistemas ben diferentes: o mergullo en apnea, a pulmón e sen botella, e o mergullo con suministro de aire dende a superficie. Con todo, a tendencia é ir adaptándonos ao uso de equipos subacuáticos de respiración. Ademais de ser un método pouco seguro, a apnea ten numerosos efectos secundarios dende o punto de vista médico. O primeiro problema co que se encontran eles que eles che din que teñen un problema gordo e co tremendo cansancio co que acaban unha xornada. Segundo, os oídos. Os oídos son moitas veces as que suben e baixan e teñen que compensar as presións e ao largo do tempo van a ter moitos barotraumatismos, aínda que sean microbarotraumatismos, e van a ter sordera a longo plazo. E pode aparecer a famosa taravana que apareceu nas amas xaponesas que baixaban un número moi limitado de veces. O traballo dos recolectores de recursos específicos comeza en terra co pertrechado e embarque. Nesta fase son perigosas as caídas ao mar ou a distinto nivel e os golpes ou atrapamentos derivados da carga dos equipos. A bordo tamén son relativamente frecuentes os esvaróns na cuberta pola falta de limpeza e de orde. Con todo, é baixo a auga onde desenvolvemos a maior parte do noso traballo. Os principais perigos son os implícitos ao medio subacuático e hiperbárico, intoxicación por gases ou vapores, barotraumas, narcoses ou lesións pulmonares, pero fundamentalmente os derivados da acumulación de nitróxeno que pode facer precisa a realización de descompresións. As condicións de humidade continua e frío ás que se someten os mergulladores poden provocar a perda de calor corporal. Afectan os oídos e poden causar infeccións na urina ou males como o chamado pé de inmersión. A longo prazo xorden as enfermidades reumáticas. Ademais, a exposición ao sol a bordo do barco pode causar dermatites e queimaduras. Durante a fase de recolleita son frecuentes os cortes provocados polo instrumental de traballo ou polo propio recurso que andamos a apañar. Igual de comúns son as mordeduras, picaduras ou reaccións alérxicas causadas por outras especies de fauna marina. Os principais riscos é o mar, o estado do mar. Hoxe estivemos traballando a navalla, pero cando traballamos co erizo estamos moi próximos a zonas de rompente, entonces é moi importante o balizamento polo tema das demais embarcacións que traballan coas nasas, con outros artes. Por outro lado, é importante o estado do mar, pois saber hasta onde podes chegar. Previr a meirande parte destes riscos implica un pequeno esforzo de adaptación, pero pode salvarnos a vida. A primeira precaución para calquera mergullador debe ser pasar as probas nunha cámara hiperbárica como esta. Superar este requisito é imprescindible porque no caso dun accidente de descompresión, esta cámara vai garantizar a nosa supervivencia. Porque con isto sabemos, primeiro, que non teñen claustrofobia porque aguantan aí un tempo. Segundo, que soportan a presión e os oídos compensan ben, e despois lle facemos a segunda proba que a 18 metros
dándolles oxígeno. Con unha mascarilla, oxígeno a 100%, entón aí sabemos se eles toleran o poder respirar oxígeno en esas profundidades, porque en caso de que teñan un accidente de descompresión, tendrían que vir á cámara e aí tendrían que respirar oxígeno. Cando faenamos en apnea, as precaucións mínimas que debemos respectar son traballar, cando menos, en parella e marcar a nosa posición con bandeira alfa ben visible. Con todo, o nivel máximo de seguridade nesta profesión só o conseguiremos co sistema de suministro de aire dende a embarcación. O equipo humano mínimo de traballo estará integrado por 5 persoas, un xefe de equipo, que será o responsable legal do mesmo, 2 mergulladores en inmersión, ou ben un na auga e un de socorro, e un axudante por cada mergullador, que vai controlar o suministro dos gases. O xefe de equipo é unha figura crucial durante todo o proceso. Ademais de elaborar os plans de inmersión e emerxencia, diariamente, el ou a persoa na que delegue revisarán o material e equipamento que vai empregar o equipo. Regulador, latiguillo conectado. Ok. A embarcación levará integrado o equipo conforme a normativa para mergullo. En concreto, un cadro de distribución de gases con sistema de alimentación principal e outro de reserva e umbilicais que son resistentes á tracción e á torsión. A través deles non só recibiremos o aire que precisamos, senón que tamén nos van permitir manter unha comunicación continua coa embarcación e co resto de mergulladores. Vamos a comprobar as comunicaciones, Alejandro. ¿Me recibes, Alejandro? Te recibo alto y claro. Ok, aquí alto y claro. Vale. Ademais, servirán como elemento de rescate en caso de que fora preciso, actuando como guía pro submarinista de socorro. A bordo deberemos dispoñer dun equipo de oxígeno normovárico para posibles accidentes. Levaremos tamén unha bandeira alfa que desplegaremos no momento en que cheguemos á zona de interese. En caso de que esta non sexa suficientemente visible polo resto de embarcacións, o xefe de equipo deberá balizar debidamente a zona de inmersións. Cada mergullador debe empregar os equipos de protección específicos. Para evitar hipotermias e outros males derivados do frío e as condicións de humidade continuas, os recolectores empregaremos traxes secos que nos aseguran ademais unha boa flotabilidade. O noso seguro de vida virá dado pola máscara facial conectada ao umbilical e tamén polo arnés de seguridade que vai permitir, chegado o caso, a nosa evacuación. Empregando estes equipos, o mergullador pode concentrarse únicamente na tarefa de recoller os recursos. Do suministro de aire encárganse o xefe de equipo ou a persoa na que el delegue. Eles serán quen controlen todo o proceso de inmersión, prestando especial atención aos tempos de fondo e a profundidade máxima a que poden descender os mergulladores, 12 metros. Excepcionalmente marcarán paradas de descompresión en caso de que fora preciso. Ademais, estarán pendentes en todo momento dos cadros de distribución, paneis e demais controis de aire. Como medida extra de seguridade, por se fallara todo o anterior, cada mergullador debe levar unha botella de emerxencia que poderemos abrir mediante unha válvula situada na máscara ou no arnés de seguridade. Para previr os cortes, mordeduras ou picaduras provocadas por seres mariños durante a recollida, empregaremos luvas de traballo. Compre tamén utilizar aletas ou botas con prancha de protección que eviten magulladuras ou golpes nos pés. Os atrapamentos con cabos, redes ou outros elementos que puidera haber no fondo submarino poden previrse evitando zonas nas que podemos atopar aparellos botados. En todo caso, levaremos sempre con nós un coitelo que nos permita cortalos se fora preciso. A nivel xeral, é importante coidar a nosa forma física e pasar as revisións médicas anuais obrigatorias.
Ademais, todos os membros do grupo deberemos saber recoñecer os síntomas dun accidente de descompresión e tamén aplicar os primeiros auxilios necesarios. Todos sabemos que é máis complicado traballar con estes equipos porque son máis pesados, requiere máis equipación, máis recollida, pero o que é a seguridade se incrementa pois, en un 200%. O medio mariño nunca chegará a ser o noso, pero se extremamos as precaucións, o oficio de mergullador recolector pode ser tan seguro como calquera outro. Conseguilo está nas nosas mans.